Emigrantes. Manuel, 1950. Apenas podía avanzar arrastrando os pés e alombando o corpo co peso da maleta. Tan só meter algo de roupa, co traxe dos domingos, e comida para que non pasase fame, cousas da madriña. Ademais das 2 restras de chourizos para darllos ao seu tío, que o estaría agardando no peirao. Os poucos cartos que levaba escondérallos ben nunha faltriqueira que ía cosida pola parte interior do forro da maleta, e, aínda que todo isto non pesaba moito, abondaba para un corpo tan fráxil, tan miúdo, tan mal alimentado e tan necesitado do soño das Américas. Era só un rapaz que non cumprira os 20 anos e nunca saíra da súa pequena aldea da Galicia máis pobre. Fora duro conseguir os cartos para o barco, chegar a Vigo e resistir os días eternos que durou a viaxe, sen lograr que lle parase a comida no estómago. Pero agora estaba alí, percorrendo as longas avenidas bonaerenses que se lle antollaban cóbregas xigantes que o tragaban e o convertían nunha minúscula partícula de pó no medio daquela caterva nunca vista. Era un mundo tan diferente a aquel do que procedía. O irmán de seu pai non apareceu, e el só tiña un papel encurrado na man cunha dirección descoñecida. Mais non importaba, porque agora estaba alí, na terra da que todos falaban, na terra na que podería construir o futuro que soñaba e onde deixaría atrás a miseria e a fame da aldea abandonada.